Un ano máis aquí estou para intentar axudarvos con este vídeo a que a inscripción nas oposicións de xuño de 2025 sexa todo un éxito. A continuación o que vas ver é un vídeo no que en máis ou menos 10 minutos che vou explicar como presentar a túa solicitude de participación nas opos de xuño. Pero ten en conta que hoxe mesmo, martes 18 de febreiro ás 10 da noite, na miña canle de Twitch, farei un directo onde explicarei moito máis pormenorizadamente cada un dos pasos do proceso de inscripción. Aproveito tamén para contarvos que durante todo o prazo de participación, que se alongará ata o 10 de marzo, vou estar publicando no meu perfil de Instagram unha serie de vídeos curtos que din en chamar Opopílulas, que consistirá nunha serie de vídeos moi cortiños nos que vos darei consellos e trucos relacionados coas oposicións. E antes de deixarvos con este tutorial, vou vos pedir dúas cousas. A primeira, que vos suscribades á canle se aínda non estades suscritos ou suscritas, e a segunda, que se vos pareceu útil este vídeo, deixádeme un gústame. Agora sí, dentro intro e a polas opos do 25. O primeiro que debes facer para inscribirte nas oposicións é acceder á páxina web oficial, que é www.edu.xunta.gal/oposicións. Esta plataforma será clave en todo o proceso selectivo, porque antes das oposicións, aquí é onde se publicará información relevante, como por exemplo os criterios de avaliación dos tribunais, que adoitan publicarse a comezos de xuño. Durante o proceso selectivo será onde os tribunais publicarán os chamamentos ás probas e outras comunicacións oficiais. E despois das probas, neste mesmo sitio web poderás consultar as notas, as rúbricas de corrección e outros resultados do proceso. Agora, centrémonos no que nos interesa, que é a inscripción nas oposicións, que estará disponible entre o 18 de febreiro e o 10 de marzo, ambos os dous incluídos. Unha vez nesta web verás un botón verde que deberás premer para acceder á plataforma de inscripción. Para identificarte, tes tres opcións: a chave 365, o usuario de educación ou o certificado digital. Se non dispós de ningún destes métodos, o máis sinxelo de conseguir é a chave 365, que podes solicitar en calquera rexistro da Xunta de Galicia. Unha vez que escollas o teu método de identificación e introduzas os teus datos, só tes que premer en entrar. Con isto xa terás completado o acceso á plataforma de inscripción e poderás continuar co seguinte paso, que é a creación da túa solicitude de inscripción nas oposicións. Unha vez identificada na web de oposicións, é o momento de crear a túa solicitude. Para facelo, segue estes pasos. No menú da esquerda, preme en as miñas instancias para acceder ao apartado onde xestionarás a túa inscripción. Na nova ventá verás un listado coas convocatorias dispoñibles. Escolle aquela a que te queres presentar. Se opositas ao corpo de mestras, selecciona a convocatoria servizo de primaria. E se opositas a secundaria ou outros corpos, escolle a opción servizo secundaria. Unha vez seleccionada a convocatoria correcta, preme en crear nova instancia. Feito isto, a túa solicitude xa está creada e lista para ser completada. Agora, toca cubrir a solicitude que acabas de crear. Unha vez creada a túa instancia, verás que está dividida en varias seccións: solicitude, documentación, revisar instancia e presentación. Imos analizar cada parte en detalle. Na pestana de solicitude, o primeiro que debes facer é cubrir os teus datos persoais. A continuación, aparecen os datos de contacto para efectos de notificación, que podes deixar sen modificar. Seguidamente, debes seleccionar o corpo e a especialidade a que te presentas. En forma de acceso deberás indicar varias cousas. En primeiro lugar, a túa quenda de acceso dentre as que ves en pantalla, tendo en conta que este ano é novidade que, ademais de poder escoller a quenda de discapacidade, se pode escoller unha quenda específica para persoal con discapacidade intelectual. Deixando de lado as anteriores quendas, todas as de acceso e a de adquisición de novas especialidades, a maioría de vós, sobre todo quen se presente por primeira vez, o que vai seleccionar é a quenda L de ingreso libre. Agora, en forma de acceso, debes indicar dúas cuestións clave: se posúes o Celga 4 equivalente e se tes nacionalidade española. Se marcas sí porque tes Celga 4 e nacionalidade española, estarás exento da proba de galego e castelán. E se marcas non, deberás realizar a correspondente proba de idioma. Aquí tamén debes indicar se solicitas adaptación de tempo e medios e as razóns que o xustifican. Se te presentas ao corpo de mestras, poderás escoller a localidade onde prefiras realizar as probas, pero ollo, isto non garante que finalmente se celebren aí, xa que a Consellería pode asignarche outra localidade. Para secundaria e outros corpos, esta opción non aparece, xa que os lugares e os horarios das probas serán publicados por Recursos Humanos semanas antes do exame. No apartado de taxas deberás indicar se tes que realizar o pagamento completo ou se tes dereito a algunha exención ou bonificación.
No caso de tela, deberás marcar a opción correspondente e indicar a súa causa. Aquí debes indicar a titulación coa que accedes ao corpo. Esta titulación será a que se usará para calcular a nota media do teu expediente no baremo de méritos, sempre que superes a primeira proba. Se te presentas a un corpo que require formación pedagóxica, por exemplo, secundaria ou PSFP, atoparás un apartado onde deberás indicar cal é a túa formación pedagóxica. Aquí será onde moitos de vós indicaredes que posuídes o mestrado do profesorado como formación pedagóxica. Se queres formar parte das listaxes de sustitución da especialidade a que te presentas, debes marcar este recadro se non aparecese xa marcado por defecto. Tes que ter en conta que para formar parte das listas de sustitución sen superar a primeira proba, tes que posuir unha das titulacións que para a especialidade a que te vas presentar se recollen na orde de titulacións. No caso de que a túa titulación non apareza na orde de titulacións para esta especialidade a que te presentes, deberás superar a primeira proba para entrar nas listas de sustitución. Se tes dúas ou máis titulacións universitarias, podes indicar aquí unha distinta da de ingreso ao corpo para optimizar a túa puntuación. Exemplo práctico: tes unha titulación en matemáticas e outra en inglés. Preséntaste á especialidade de inglés, pero a túa nota media en matemáticas é superior. Para maximizar a túa puntuación, podes alegar matemáticas como titulación de ingreso ao corpo, para obter máis puntos no baremo polo expediente, e indicar aquí que tamén posúes inglés, garantindo así a túa inclusión nas listas de sustitución sen superar a primeira proba. Rematamos o apartado de solicitude cun apartado que únicamente che vai aparecer no caso de que aspires a ingresar no corpo de mestras, que é a posibilidade de alegar unha titulación para que te inclúan na lista de orientación. As titulacións que o permiten son as que estás vendo agora mesmo na túa pantalla. Agora que completaches todos os datos do primeiro apartado da instancia de participación, só queda premer e engardar o seguinte para continuar co proceso. Na pestana de documentación atoparás toda a documentación que debes presentar para poder participar no proceso selectivo. Aquí tes dúas opcións dependendo da túa situación. A primeira, se xa te presentaches á oposición en anos anteriores, dentro do período que, como vedes, permite a aplicación, podes evitar ter que achegar de novo documentación autorizando a súa consulta. Como se fai isto? Marcas no lado esquerdo os documentos que queres que consulten e no lado dereito seleccionas o órgano, procedimento e convocatoria na que entregaches esa documentación. Desta forma, a Consellería recuperará os teus documentos sen necesidade de que os subas de novo. A segunda, se é a primeira vez que te presentas ou se o fixeches fora do período que permite a autorización de consulta, deberás subir manualmente os documentos á sede electrónica da Xunta. Como se fai isto? Marcas o recadro da esquerda da documentación que vas subir e máis adiante na sede electrónica cargarás os arquivos correspondentes, como poderás ver neste mesmo tutorial. Pasemos entón agora a explicar cada unha das documentacións que aquí aparecen. O primeiro recadro deberás seleccionalo no caso de que a túa titulación sexa recente e aínda non teñas o título físico. Poderás presentar no seu lugar a certificación académica xunto co pagamento das taxas de expedición do título. Tamén, no caso de que teñas unha titulación obtida no estranxeiro, e debes presentar a súa credencial de homologación. Pola contra, se xa tes físicamente o título, non é necesario subir nada, xa que a Consellería pode consultalo automáticamente, como veremos máis adiante. Se vas a alegar unha titulación distinta á de ingreso no corpo para quedar en listas, marca este apartado. Se fixeches unha mención nunha universidade distinta a que che expediu o título de mestra, deberás marcar este recadro para que poidan validar correctamente a túa especialidade e incluirte así nas listas de sustitución. Se te presentas a un corpo que require formación pedagóxica, por exemplo, o de PES ou o de PES-FP, debes marcar este apartado. Os dous seguintes apartados están tamén relacionados coa formación pedagóxica, mais só deberás marcalos no caso de que teñas que acreditar a túa formación pedagóxica con experiencia docente. O seguinte recadro é o do requisito lingüístico do galego. O que che están dicindo aquí é que o Celga 4, o equivalente, só se presenta no caso de que non te presentases nunca a oposición desde este ano que aquí che indican, ou no caso de que non fose expedido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística. Xa que se foi expedido por este organismo, poderíades autorizar a súa consulta, como veredes en breve. Dito isto, se te presentas por primeira vez, o mellor é marcar o recadro do requisito lingüístico do galego e subir o documento xustificativo na sede electrónica, como dentro dun anaco vos explicarei. O último recadro só o marcas no caso de que non posúa a nacionalidade española e teñas que xustificar o coñecemento do español.
No último bloque da pestana de documentación atoparás varias opcións relacionadas con exencións e bonificacións de taxas, adaptación de tempo e medios e acreditacións para persoas en nacionalidade española. Se te atopas nalgunha destas situacións, deberás marcar o recadro correspondente, subir a documentación xustificativa á sede electrónica, se é a primeira vez que a presentas, e se xa a presentaches antes, indicar o órgano, procedimento e convocatoria para que a poidan consultar automáticamente. E falando de datos de consulta automática, esta sección da instancia de documentación remata cunha serie de datos que a Consellería vai comprobar de oficio, a non ser que te opoñas á consulta, que non sería realmente moi recomendable, como por exemplo o DNI, titulacións universitarias e o CELGA 4 expedido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística. Ademais, compróbanse automáticamente outra serie de datos como a estes, sempre cando marques o recadro que corresponda ca túa situación. Un cambio importante deste ano é que a consulta do certificado de carecer de antecedentes por delitos sexuais xa non está autorizado de oficio. Que debes facer? Para autorizar a súa consulta, deberás marcar expresamente a opción correspondente no apartado de consentimento para a comprobación de datos. Do mesmo xeito, poderemos autorizar tamén que nos consulten automáticamente o tipo de discapacidade no caso do persoal da quenda de discapacidade intelectual, únicamente no caso de estar recoñecida pola Comunidade Autónoma de Galicia. Agora que revisamos todos os puntos da pestana de documentación, podemos continuar co seguinte paso. Lembra que se precisa subir documentos, deberás facelo na sede electrónica, como explicarei un pouquiño máis adiante. Agora, para seguir adiante, simplemente preme en gardar e seguinte. Nesta pestana de revisar instancia é onde tes que pechar a túa solicitude de participación pulsando aquí e despois neste aviso que sae na parte superior. Lembra que se pechas a instancia non podes volver a modificala, porén é posible crear unha nova solicitude aproveitando a información e os datos cubertos previamente. Lembra tamén que a última instancia pechada e presentada por cada especialidade na sede electrónica da Xunta é a que será válida e, polo tanto, a que che terán en conta. Unha vez revisada e pechada a instancia, podemos continuar co último paso, a súa presentación na sede electrónica da Xunta e o pagamento das taxas. Para isto, debes pulsar aquí onde di enviar á sede electrónica para presentación e a continuación pulsar onde di ir á sede electrónica para a presentación. Aquí deberás escoller un dos métodos de identificación para acceder ao apartado de anexar documentación, que é onde debes subir aquela documentación que previamente marcaches no apartado de documentación da instancia e que non autorizaches que che consulten automáticamente. E permíteme aquí un consello. Se é a primeira vez que te presentas ás oposicións, sube aquí na sede o título, o CELGA 4 ou equivalente e, se fose preciso para o corpo que te presentas, por exemplo, PES ou PES-FP, a documentación xustificativa da formación pedagóxica. De seguido, debes pulsar aquí en continuar para proceder ao pagamento da taxa de inscripción. No caso de que estés exento do pagamento, a aplicación indicaracho e poderás continuar, mais se non o estás, debes seleccionar pago telemático e ao continuar accederás a esta ventá onde debes, se non aparecen xa, cubrir os teus datos persoais. Unha vez cubertos, pulsa en iniciar pago. Agora, escolle o tipo de pago telemático. En modo de pago, tarxeta Bizum e pulsa en continuar. Agora, onde di ingresar. Abrirase unha ventá emerxente cun aviso que debes aceptar para acceder a un TPV virtual onde debes introducir os datos da tarxeta coa que vas pagar. Unha vez cuberto, pulsa en pagar e segue os pasos do TPV virtual ata que vexas esta ventá de confirmación do pagamento. Pulsa en aceptar e automáticamente será redirixido á sede electrónica da Xunta e despois de que pulses aquí en continuar. Unha vez de volta na sede electrónica, comproba que o estado actual do teu pago sexa pagado e pulsa en continuar. Por último, só che queda pulsar en asinar e enviar e chegarache unha clave ao móvil, se estás presentando a instancia coa chave 365, ou abriráseche autofirma no caso de facelo con certificado digital. Sexa como for, unha vez asinada a solicitude, deberás ver en pantalla o xustificante de presentación en sede e unha copia da instancia presentada. Xa podes, polo tanto, dar por finalizada a túa inscrición nos procesos selectivos. Moita sorte e a pola praza!